Meu amor, estou guapo. Non dis nada, Ruliña. A maioría das parellas teñen unha maneira para chamarse na intimidade, unhas máis comuns e outras máis orixinais. Hoxe imos facer un percorrido por Galicia para atopar a linguaxe amorosa. Palabras para gustar, para seducir, para ligar e mesmo para casar. Sabemos que non é unha tarefa doada, pero inda así imos tentar atopalas. Que che pasa, Parruliña? Hoxe no Cazador imos de boda. Estaremos na de Odilo e Iolanda, unha parella que vai dicilo "si quero" co cazador como testemuña. E para saber máis das palabras do amor, iremos ata Muiños, onde dúas parellas ben falangueiras nos van contar como se moceaba hai unhas décadas. Pero os tempos cambiaron e nos asuntos de namorar tamén. Uns estudantes de Santiago van nos dar a chave de como facer as beiras, ou como se di agora, para entrarlle a alguén. En Galicia celébranse cada ano máis de 10.000 bodas. 10.000 bodas! Para que despois digan que non somos amigos dos casamentos. Hoxe imos asistir en directo a un deles. Odilo e Yolanda están a piques de converterse en marido e muller. A palabra boda procede do latín bota, plural de votu, voto, promesa, e fai referencia ás promesas que os noivos se fan na cerimonia de casamento. Casamento e casar derivan de casa, no sentido de ter casa propia ou de levar o mozo ou a moza para a casa. Matrimonio ven do latín matrem, nai. A felicidade sabemos que existe e vos tedes a oportunidade de buscala xuntos. E merece a pena, porque na medida en que a atopedes, estaredes vos moito millor e o que é máis importante, faredes felices tamén os que estén ao voso lado. Iniciamos a ceremonia. Pregunto vos os dous, Odilo e Yolanda, vindes contraer matrimonio libre e voluntariamente? Sí. Sí. Odilo, queres contraer matrimonio e efectivamente contrailo neste acto con Yolanda? Sí. Yolanda, queres contraer matrimonio e efectivamente contrailo neste acto con Odilo? Sí. Eu, en base á competencia que me é atribuída pola lei, declárovos unidos en matrimonio. E agora, o protocolo di que os noivos teñen que bicarse tantas cantas veces queiran. Bico procede do celta becu, que significaba o pico das aves. Dai pasou ao significado de boquiña que se pon cos labios colocados cara adiante e a caricia que se fai cos labios postos así. De bico formouse o verbo bicar, dar un bico, dar bicos. Nalgúnas zonas de Galicia úsanse os sinónimos chucho e chuchar. Parabéns á parella, estades emocionados? Moito, ahora mellor. Está un pouquiño nervioso, pero bueno, vai. Como sei todo? Moi ben, cortiño, como nos gustaba, unha cousa íntima e bonita. Sí, o que queríamos máis ou menos. Sí. É unha preguntiña, como namorastes? Por medio do meu irmão pequeno, que el xa o conocía, Sí, presentounos, entón, pois, presentounos un día, quedamos outro, o día do meu cumpleanos empezamos a salir, e desde aquela, 5 anos e medio. Sí, foi así exactamente. Pois moi ben, moitas gracias. Eu chamolle Petit. Chur. Chuchi. Corazón. Chuli. Cadi. Cadi mismo. Cariñín. Pichu. Princesa, por exemplo. Amor. Ai, co pouco cariñoso que son eu. Amoriño. Neno. Miña vida. Carabeliño. Bebeciño. Meu meniño. Miña Ruliña. Chuliña. Cariño. Chuli, cariño. Miña, meniño. Pitufo. Nena. Pepito. Que palabriñas cariñosas usades entre vós? Eu chamolle, bueno, co diminutivo, cariño, cousas desas. Chamo a veces así pequeniña, pero non é pola estatura, eh? Chamo así pequeniña, ou non sei, pero en sentido cariñoso, claro. Quen foi o que se declarou? El. Claro, os homes, como sempre, non sabes, sempre temos que ser os primeiros en dar o paso. E como fixeches? Que lle dixeches? Aí, ahora sí que xa ves, xa non, bueno, acordo demasiado, pero sei que lle dixen: "Tes 2 meses de garantía, e se non, xa sabes". Quedamos para tomar un café, e, bueno, pediume para o día seguinte, bueno, insistiu un pouco. E, bueno, foi así. Fixeches de rogarlo. Bueno, non lle fixen sufrir moito, que non se queixará. E encima despois non colleu garantía ni nada, así que está contenta. Pois moitas gracias. E os meus parabéns e os de todo o equipo de Bodas. Ah, eu fui guapa, fui de negro. Fun de negro, con vestido negro, pero moi bonito. Era moi bonito, con unha mantilla negra que me regalaran as dúas criadas do cura que había aí. Bueno, eu fun os zapatos de ante. Espera, Manolo. Bonitos eran os meus zapatos, Lorinda, que estaban furados polo fondo. E o día que nos casamos eso foi moi bueno, eh? Porque eu salín da casa ás 8 da mañán. Casámonos ás 8:30 e despois, sí, marchamos de luna de miel. Collemos o coche das 3 da tarde. Se a casa dun irmán meu que estaba casado alá. E depois viñámonos no coche de línea. Das 9. Das 9 para a casa de miña sogra. E dali para a cama. E non se levaban nin anillos, os anillos tiña su cura, un anillo cunha piedra, acórdame ben, cunha piedra verde, e aqueles que casaría a todo o pueblo, con aquel anillo. Bardante despois dos que viñeron xa atrás que os levarían, pero daquela non. E as monedas, que monedas eran? Eran 13 pesetas. 13 pesetas. Sí, rubias. 13 pesetas rubias. Que despois eu aínda comprei unha botella de aceite con elas. Dorinda e Manolo son de Peralbar, en Carnota. Levan 53 anos casados. Pero pasámoslo ben, e fomos felices, e todo. Tuvemos os nosos aqueles, berramos hoxe, pero fomos sempre vivindo, exactamente. Moi ben, moi ben, moi ben. Gracias a mí que fun algo bueño que che deixei ir a ti sempre diante. Para comprobar se as palabras do amor cambiaron moito co paso dos anos, marchamos cara a Muiños a falar con dúas parellas que nos ían contar algún segredo. Iso sí, por separado. Como se moceaba antes? Pois mira, íamos ao mellor per vacas, viñamos para casa e moceábamos alá na feira, viñamos polo camiño hasta a casa. Da casa, eu iba para a casa, por exemplo, e o mozo viña para Adil. Pa Adil. E despois iban aos domingos. Ou un día santo. Co día solto non había bajar. O día santo Había que solo o traballar. domingo e o día santo. Jueves nin eso non había. O que xa era mozo do pueblo, inda ao mellor íamos á fonte, lijaba, se moceaba un pouco, ou así, se era do pueblo. Pero se era de fora, solo os domingos. Cando iba a unha festa tamén, ibas á festa e despois iban ca moza hasta a casa. Fiábase, calcetábase nos bailes. E as nais vixiábanas moito? Home, estábamos na cociña. Tiñan que mirarnos a ver que non fixéramos unha avaría. E que palabras cariñosas lle dicían aos mozos? Palabras eran do pueblo, que palabras ibas ter? Ningunhas. Viámolos todos os días. Supoño que habería mozos que moceaban moito máis que outros. Hombre, Home, había de todo. Claro. Como na medicina. E chamábanlle de algún modo a eles? Eu non lle chamaba de modo ningún. O que máis me interesaba era o que máis exigía con ilo. O que non me interesaba tiña por Empuntaba. Empuntaba ou estaba por ir por cantar máis ao outro. E que é iso de empuntar? E pois mandalo marchar que non viñese. E como era un casamento antes? Na iglesia. E agora cásanse á carreira, descásanse. E como eran as festas do casamento? Matabas un carneiro, ou dous, rescós, e de todo. E invitabas a quen querías. E se o home era viúvo? Xa non lle dábamos atención. E tamén se tiña a rodilla queimada tampouco. Que é iso da rodilla queimada? Se tiña algún crío. Se tiña algún crío xa non faiamos caso dil. Claro. Chamaban a rodilla queimada. Lela é unha das máis coñecidas e fermosas cancións de amor en galego. Escribiu na Castelao para a súa única obra de teatro, Os vellos non deben de namorarse, que quería ser un aviso aos vellos namoradeiros, aos homes que se enamoran a destempo de mozas novas. Estreouse en Bos Aires en 1941. E as nais das mozas vixiábanos moito. Bueno, había de todo. Ao mesmo tempo había que ter cuidado porque algúns eran moi vigiladas. E as portas tiñan ou teñen unha pechadura. Pasabas un pouco das lías para arriba. Supoño que habería mozos que moceaban máis que outros. 100%. E como lle chamaban? Bueno, chamábanos mentiras. Non tes palabra de nada. A mí ia para andar unha, quedaste aquí domingo. Eu dicía, aquí domingo presentouse un viaxe urgente daquela maneira, deste, unha como calquera. Eu tuve un montón de mozas, porque daquela non é como estes novos que botan a primeira moza, non conocen outra moza. E eu iba para andar unha moza e dicía, veño xe domingo. O domingo que ven, vol. Sí, home. O mellor que entábamos para outro lado, iba para outro lado. E digo eu que terían palabras cariñosas para dicirlle ás mozas. Non durmo, soño contigo, estou chalao de ti, estou perdido de ti. Sí, eso sí. En fin, X. As palabras que se dicían, ele empezaba, pois tú ves onde min, pois vir, ou si, eu dicía, home, eu veño de ti porque me caíste ben a gracia, me gustas. Bueno, para alto, a mitad verdades... Ninguna. E a mitad verdades e a outro tanto mentiras. Home, claro que lle contaba, pero mentiras. Xa está. Pouco máis ou menos. A verdade contaba cando estabas a punto, supoñamos, de casar, pero ao principio... Nin así, hombre. Sempre mentiras. Me ibas contar. Había que ter contenta. Para outra vez que se fora onde era. Non ves, se non... Eu tuve unha moza, tuve varias, tú sabes que tuve varias, pero unha delas, que non vou por nombre, e era verdad. Botei un piropo e deica logo con permiso da rapaza e de todos mexouse. Dixenlle... Tú eres como a virgen dos caramelos. Que ben lle queu aquelo, tú. Mira que fácil é e que barato é a palabra. Había que non cría. Claro, e a outra dixen, non, tú eres boa peza. A expresión facer o amor tiña no galego, ata a década de 1960, o significado de cortexar, facerlle as beiras a unha moza. Foi a partir dese momento, por influencia do francés faire l'amour e da expresión inglesa make love, no war, fai o amor e non a guerra, cando facer o amor pasou a referirse a ter relacións sexuais. Co significado tradicional atopamos esta expresión na obra de Vicente Risco ou de Álvaro Cunqueiro. Mollar o churro. Botar un kiki. Proquear. Facer unha caidiña. Botar un foguete. Botar un kiki. Me pasa pa a cama que estou que non aguanto xa. Bueno, botar un canivete. Vamos ao tema, nena. Fuchicar. Triqui triqui. Chimpar. Botar unha rochegada. Mollar, trincar. Botar unha cana ao aire. Botar un flash. Botar un ferriolo. Chiscar e retellar. Botar un casquete. Ir ás berzas. Botar unha rolada. Botar un foguete. Facer o amor. Xa sabemos como se apañaban hai anos as relacións de namorados, pero e agora? Úsanse as mesmas palabras. Imos falar con xente nova para ver se nos sacan de dúbidas sobre como se fan as beiras hoxe en día. Que palabras usades cando vedes alguén que vos gusta moito? Buf, eso está como un tren. Está como un queixo. Está como pan e molla. Bueno, eu son máis directo, está cachondísimo, punto. Ou en plan, se como te pillo nunha esquina, miña nena. Ao mellor nese momento te quedas sin palabras, pero que está como un tren, como un queixo, vamos, como calquer produto galego, basicamente. Buenorro, estás como un queixo, tío bueno, morenazo, non? Dios, esa tía sube máis as hormonas que o meu hipotálamo, tío. Se as túas pernas foran unha autopista, pagaría todos os peajes do mundo. Aí xa se me acabou o repertorio. E hai algunhas palabras que sexan máis axeitadas que outras? Home, non lle entres a alguén dicindo quero follar contigo, porque probablemente saia correndo. Hai de todo, hai de todo. E aquilo de estudas ou traballas sigue tendo vixencia ou xa pasou de moda? Caducado de todo. Eu creo que xa hai anos, eh? Eu creo que queda mellor. Sí. Ti estabas na miña clase. Conozo de algo. Sóname de ver. Sí. Por aí. Eu en plan, eu estou que ardo, queres lume? Polo estilo. Sóname de verte en algún sitio. Ou estás na miña clase. De algo, non sei de que, pero de algo coñezo. Traballaches comigo. Ou de... Eu creo que te vin onte. Pode ser. O estudos ou traballas derivou no de tes lume. Hai que improvisar, porque si no... Esto vamos renovando día a día. Aí está. Amoriños collín na beiriña do mar, amoriños collín, non nos podo olvidar, non nos podo olvidar, non nos podo olvidar. Amoriños collín na beiriña do mar. Amoriños collín na beiriña do mar, amoriños collín, non nos podo olvidar, non nos podo olvidar, ai, sí, ai, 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 amoriños collín na beiriña do mar. E cales son os mellores sitios para ligar? Calquera. O ascensor non. E o gimnasio menos. Os ascensores menos, moita película, pero nada de acción, eh. A biblioteca nada. Ali todo o mundo cagadiño e chapando como locos. O mellor as cafeterías de dereito, facedeme caso. Económicas, económicas. No, cafeterías de dereito, digo cho eu. O xoves á noite tamén dá moito de sí, eh? Sí, aquí Santiago. Buf. Sobre todo no Campillo hai que cerrar, non che digo eu. Hai nos de todos os gustos, altas, baixas, morenas, rubias. Onde cuadre. Canto máis oscuro, mellor. Pois eu creo que un xoves noite en Santiago queda pa moito. Os pubs suelen ir ben. E cando hai un pesado que vos anda detrás, como lle chamades? Pesado, directamente. É como un chicle pegado no pelo. Rabo. O grano na fea. Ou feo. Petardo. Pulpo. Estásme cansando, ou... Dios, xa me tes chea, ou xa voume. Queremos cales son os piropos máis orixinais e que mellor ca preguntarlle aos verdadeiros especialistas, os obreiros da construción. A ver, imos ver, que lle diría a esta moza? Eu que lle iba a dicir que está moi boa, non? Que está moi dernuda para o tempo que estamos. Esta non lle dixo nada. Outra, ao mellor un piropo ainda lle botaría. Que boa estás pa mañán, non? Ou pa noite. Que se tapa que fai moito frío, carallo. Home, está de moi bo ver, eh? Está de moi bo ver a muller esta. Home, señora, ou señorita, que corpo tes? Con ese corpo non traballaba eu. Que os bomberos aquí non darían apagado o lume. Vouche comer todo o negro. Quen te pillara donde o lobo coma cabra? A ver, que lle dixe esta moza? Que vaya pola sombra, que un bombón como ela polo sol derreteríase. Que non me entere eu que ese cuiño pasa fame, eh? E unha pregunta para a prensa, fala. No, a ver, que lle dirías así a unha moza guapa? Hostia, non sabes ti ben. Non sabes. Ven pa aquí. Estás máis rica co chocolate. Que xeitosiñas. Tes os ollos máis negros e rachados cos calzoncillos dun gitano. Eres tan preciosa como unha estrella nunha noite de verán. Tes pais. Tes. En que moneda lle pagaron a Dios pa que ti saliras tan bonita? Non te fixes na letra nin tampouco na escritura. Fíjate en quen cho manda que che quere con locura. E dime como te chamas e pídote para reis. Que fai unha estrela como a ti voando tan baixiño? Que rica estás. Despois di que os monumentos non andan. Hermosa. Ti non, a baldosa. Miña Ruliña, miña namorada, cada vez que te miro non vexo nada. Por ti suspiro, por ti padezo. Pero algún día cazarte desexo. Eu non sei se o principal para escribir un poema de amor é estar namorado ou quizáis algo máis. O mellor será ir falar con Xulio Valcárcel, un escritor que nos ha dar algún consello de como facelo. Xulio, que é necesario para facer un poema de amor? Fundamentalmente sentilo. Resultaría certamente complicado e difícil verquer cara fora algo que non levas vivenciado por dentro. E, desde logo, traballar, non? Na arte, como decía Picasso, hai un 10% de inspiración e un 90% de transpiración. Que palabras aparecen con máis frecuencia? Hai unhas palabras que son directas, denotativas. Eu creo que podríamos citar corpo, pel, mar, e hai outras que suxiren, que non din expresamente, que podría ser río, ave, trigo, espiga, luz. A verdade é que estou improvisando, non? Poderías nos recitar un poemiña? Bueno, pois vou ler uns versiños dun poema. Confundidos nun único latexo acompasado, seremos dous regatos marchando nunha mesma auga, dous lumes consumíndose nunha soa chama, dúas vagas acalando o seu fragor na area final, última praia. Entre as idas e voltas do azar ou do destino, ti serás a certeza. Unha das historias de amor máis tráxicas protagonizadas por unha galega é a de Inés de Castro, no século XIV. Inés era filla ilexítima do nobre galego Pedro Fernández de Castro, señor de Monforte de Lemos, e foi para Portugal como dama da súa prima Constanza, que ia casar co herdeiro don Pedro, fillo do rei portugués Afonso IV. Tan pronto a viu, Pedro namorouse de Inés. Cando Constanza, a muller de Pedro, morreu no parto do herdeiro, Pedro e Inés casaron clandestinamente e tiveron varios fillos. Pero os nobres portugueses receaban da galega e do poder do seu pai, e matárona. Foi enterrada con grandes pompas nunha tumba de mármore branca coa súa efixe coroada. Lenda e tradición confúndense a partir de aquí. Cóntase que cando Pedro chegou ao trono, fixo desenterrar a Inés, sentou ao seu lado para que os coroasen xuntos e fixo cos nobres lle rendesen as honras dunha raíña bicándolle a man. Crees que recitarlle un poema de amor a alguén garante o éxito? A verdade é que nunca o fixen, entre outras cousas porque teño bastante prevención para un resultado dese tipo. Creo que en determinados casos mesmo podería resultar extemporáneo, fora de lugar ou directamente cursi, non? Habría que contar coa destinataria ou destinatario no seu caso para que esta proposta tuvese un éxito, non? Na literatura galega escribíronse grandes poemas de amor, verdade? Pois sí, a verdade que sí. Xa no medievo, por citar un caso, o de Mendiño, a famosa cantiga da illa de San Simón, nese especie de profundis fatal na que a rapaza namorada está agardando polo seu mozo, e o mar medra e o mozo non chega, e o que en principio iba a ser unha celebración parece que anuncia un drama, unha traxedia. E outros poetas, por exemplo, Álvaro Cunqueiro ten un fermosísimo poema en erva daqui e da colá: si me toca ser a árbore que recorda e soña, ben segura podes estar que soñarei contigo, cos teus ollos grises como a alba e cos teus beizos co que se vestían as roseiras nos días máis felices. Algunhas parellas teñen unha canción que fixeron súa, porque lles recorda os seus inicios ou por outro motivo especial. Pero, cal é a vosa? Dúas gardenias para ti. Vivo por ella que me da toda la fuerza que le sale. De Víctor Manuel, Solo pienso en ti. Pido perdón, de Antonio Orozco. Pois Always, de Jon Bon Jovi. Toda, de Jesulín de Ubrique. Jueves, de La Oreja de Van Gogh. Frank Sinatra, Something Stupid. Xulio Iglesias, Hey. Toda unha vida, de Antonio Machín. De Pablo Milanés, Yolanda, que é moi romántica tamén. Canción sin emoción, de Alejandro Sanz. Love, Love Me, non? A de Ghost. Algo de Sabina. Acércate más y más y más, pero mucho más. Cantas cousas aprendemos hoxe, Pombiña? Non hai dúbida de que as cousas do amor sonche ben complicadas, e aínda así, cantas palabras aprendemos hoxe, eh? Espero que tomarades bo exemplo e que adaptarades algún ao voso vocabulario, que non digan ás vosas parellas despois que non as tratades con cariño. Non si, mouchiña? Ahora vai a versión porno. Aí. Como Carallo fago?